Bos días, eu como concelleira de Deportes e Comercio e Praza de Abastos de Carballiño, quero vos desexar a todos os veciños do povo unha feliz Navidad, un feliz ano novo, co ano que ven sexa mellor que este a poder ser, que por desgracia tocounos vivir unha época bastante mala. Os que perdestes a alguén, pois darvos ánimos e forza para seguir, e os que non, que vos coidedes moito. Por favor, celebrad estas festas con sentidiño. Estamos a ver que volve a haber outro rebrote de casos, e entonces, por favor, celebrar sí, pero con sentido. E nada, desde aquí desexarvos eso, moita sorte a todos e feliz Navidad e feliz ano novo.